Hola, bos días a todos. Son Jocan Casares, son o responsable do Observatorio da Cultura Galega, que é unha unidade do Consello da Cultura Galega que se dedica principalmente a recopilación de información estatística, elaboración de informes de tipo principalmente estatístico, pero tamén a veces facemos traballo avaliativo. Encargáronos desde os organizadores da sección que dirixe, que coordina Dolores Vilavedra, que fixésemos un pequeno traballo introductorio sobre a situación da lingua galega e os medios de comunicación. Bueno, entre os traballos que facemos, destaca un que publicamos moi recentemente, que se chamaba Diagnose da cultura galega, datos para unha estrategia cultural do século XXI. Aquí tratouse dunha forma global o sector da cultura desde unha perspectiva cuantitativa, pero tamén avaliativa. Fixéronse unha serie de entrevistas a expertos. Bueno, creo que quedou un documento moi interesante. Aquí rescato aquelas cousas que se dicen que podan ter relación con esta presentación de datos. Decíase ali que o sector de publicacións periódicas está a sufrir unhas grandes transformacións relacionadas coa difusión dos medios. Os medios impresos descenden en tiraxe, difusión e ingresos nos últimos anos. As publicacións digitais teñen enormes posibilidades de expansión, pero son difíciles de manter pola falta de retorno económico e pola dificultade de obter ingresos por publicidade e, sobre todo, se son publicacións en galego ou moi especializadas. Dicíase tamén que se advirte unha tendencia a concesión de subvencións a proxectos xa consolidados, sen previamente establecer criterios acordados co sector. Botase en falta apoio económico a algúns proxectos que se consideraban que eran de calidade. No sector da televisión decíase que hai cuestións legais como o corte de novos sinais televisivos e o fracaso dos proxectos autonómicos privados que foron moi negativos. As grandes transformacións do medio da televisión estánse a notar algo menos en Galicia, en parte pola idade dos espectadores, pouco proclives a miudar os consumos tradicionais, o que implicaba unha oferta pouco innovadora. Tamén se dice que non se elaboraban estrategias de produción e difusión para os novos consumos, que é o streaming, que a pequena industria audiovisual galega estaba sostida basicamente pola TVG e o consumo tradicional que facía. En canto a radio, decíase neste documento que cada vez está a ter unha programación máis centralizada, sobre todo nas grandes cadeas estatais, o que implica unha disminución da produción propia en Galicia e os contidos de proximidade, e, aínda que non se di aí, por ende, dos contidos en galego. A radio resiste mellor a crise provocada polas tecnoloxías e a sociedade da información. De feito, intúese un futuro positivo para a radio online ao tratarse dun medio sen licenza e con poucos gastos de produción. Dicíase tamén que a Radio Galega é un ente profesionalizado e cunha grande estabilidade que posiblemente sexa tamén a causa pola que non gaña unha maior cota de audiencia. Sería conveniente que se apostase por incorporar ointes mozos. E pata, que serían as TIC, decíase que en xeral o acceso á información era o que aglutinaba a maior parte dos usos dos galegos das TIC. E, principalmente, o primeiro era ler noticias, xornais ou revistas de actualidade online, o cal interesante. De todas formas, é un indicador con índices similares no resto do Estado, non é unha singularidade. O que sí se detectaba era un problema grave, que era escaseza de cobertura do que é o acceso directo, do que é acceso á rede, vamos, e falta de calidade, que só era aceptable nos centros das cidades e grandes vilas, é dicir, ainda había un problema do acceso aos provedores de servicios que deficitario. Ainda isto é de hoxendía, non? Ainda hoxendía, digamos que hai dificultade para acceder con banda larga en moitos puntos de Galicia, o cual é un problema para a difusión dos contidos. Ben, como hai que destacar, en primeiro lugar, que cando se nos pediu facer este traballo, hai unha escaseza moi importante de datos estatísticos
O Consello da Cultura fixo esforzos moi grandes nos últimos anos, sobre todo a partir dos informes da comunicación que publicou de forma regular, pero digamos que datos sobre a presencia de galego nos medios xerais en Galicia, é dicir, os que son en castelán, pero que teñen certo contidos en galego, están bastante desactualizados. Pois non pensamos que non sería interesante presentalos aquí. Para esta primeira parte desta presentación, collemos datos dunha investigación sobre linguas minoritarias e medios de comunicación, e aí utilizase un criterio para delimitar que son medios en galego ou basicamente monolingües cando teñen máis dun 70% de contidos en galego. A evolución histórica esta que vemos aquí, vemos uns anos de creación de medios onde non se destrui ningún, que coincide máis ou menos hasta o ano 2000, na segunda década dos anos 2000, e a partir de aí empezase a crear con moitísima menos intensidade medios en galego, empezase a destruir, a cerrar medios de comunicación e a transformar algúns. Transformar significa que, medios que, por exemplo, emitían en papel ou cunha licencia de FM, pois pasan a ser simplemente medios exclusivamente digitais. O recorrido histórico, pois non lle vou aburrir con el, a maioría dos medios son moi conocidos. Son en total 60 medios, dos que prácticamente a mitade son radios, a singularidade das radios municipais galegas, que son casi todas en galego, 16 son cibermedios, 15 son medios de prensa escrita, creo que non había ningún diario, non o recordo exactamente agora, e un solo canal de televisión. Digamos, utilizando este método, non? É dicir, medios que teñan máis do 70% dos seus contidos en galego. A estrutura por provincias indícanos que a maioría se radican en Coruña, principalmente na cidade de Santiago, onde están a maioría. En canto á titularidade, vemos que hai unha importante presencia de medios públicos, son o 43%, o 37% son privados, e hai a mitade, máis ou menos, dos privados están repartidos entre entidades sin ánimo de lucro, que serían 12 medios, un terzo, máis ben, e 22 empresas normales. Desde o tipo de medio, a maioría dos canles de radio e o único de televisión son de propiedade pública. Hai 24 radios municipais públicas. E no caso da prensa, a maior parte de propiedade privada e o resto son de entidades sin ánimo de lucro, de asociacións e de fundacións. No caso dos cibermedios, os valores son similares. Hai unha presencia mayoritaria de capital privado e unha parte importante de capital social, de asociacións. Segundo a difusión, a maioría, casi 2 de cada 3 son distribución local, pero se vemos por sectores, na radio, vemos que as emisoras de carácter local son moi maioritarias, máis do 90%, ca excepción da Radio Galega, basicamente, pero este patrón rómpese na prensa escrita, onde 2/3 partes dos periódicos e revistas son de difusión xeral. No tocante aos cibermedios, a distribución é similar, un 50 e tantos % son de difusión xeral, mentras que o resto son locais e a televisión é xeralista. Segundo os contidos, a maioría, casi o 90%, son de información xeral, en torno a un 12% son de contido especializado, cultura, lingua, ecoloxía. Hai 53 que dan contidos xerais. Nos
que están dedicados á lingua e cultura galega, bueno, conocemos, non? Travedouro, Grial, un portal galego da lingua, hai tamén medios sobre ecoloxía, feminismo, bueno, en fin. O valor económico dos medios en galego, destes medios que producen contidos en galego monolingüe, son 101 millóns de euros, segundo estes autores, cas contas que votaban no seu momento, que están ben votadas, pero, bueno, digamos que é o valor total da produción, que, como veremos, isto é principalmente a TVG, e contase todas as fontes de ingresos, en realidad, que son casi iguales que os gastos, non? Porque no caso da TVG todas as perdas se enxugan con achegas públicas, pero, bueno, o volumen é ese, hoxe en día será un pouquiño máis, supoño que na última anualidade andaremos polos 100 e algo millóns de euros, e o indicador de abaixo é o cálculo que facemos nós de canto pesa a comunicación en galego dentro da cultura. É aproximadamente ese 4,7% do valor. Quer dicir que non é unha cousa menor, é un sector importante desde o punto de vista económico. Eso sí, a distribución non é equilibrada, casi todo corresponde só ca televisión pública. 12 millóns son para as radios, máis ou menos, un millón e medio, casi, para o sector dos cibermedios e uns 600.000 euros a prensa escrita. Segundo titularidade, aínda é máis rechamante, non? Vemos que o 98% desa produción é pública e só un 2% privada. Entonces, hai unha dependencia moi grande dos medios de comunicación en galego do capital público. Ben, con isto rematamos a parte da oferta de medios de comunicación en galego. Vamos a ver ahora datos de demanda, é dicir, un pouco que o que queren os galegos e que expectativas teñen en función para os medios de comunicación públicos. Son datos dunha enquisa do Instituto Galego de Estatística, da enquisa de condicións de vida e familia, que fai un módulo específico sobre o uso e coñecemento do galego, e hai un apartado de medios de comunicación. E esta é a preferencia de lingua para ver a televisión. A evolución histórica que temos aí nas dúas columnas, 2008-2013, indica un descenso neses 5 anos. É un pouco abrupto, bueno, pero a tendencia estaría aí. Para ver un pouquiño máis como pode evolucionar isto, se facemos un análise por franxas de idade do mismo ítem, vemos que son canto máis novos os entrevistados, máis proclives a un consumo monolingüe en castelán de televisión. Ben, isto prodúcese nun contexto donde o consumo de televisión aumenta. É unha cousa que creo que sabedes todos, estes son minutos de visionado de televisión, pasan de un pouco máis de 3 horas en 2009 a casi 4 en 2016 para o conxunto da poboación, e nunha evolución da cota de pantalla da TVG que é moi irregular, pero descendente, non? Pásase de cotas superiores ao 25 en algunha das ondas dos primeiros anos desta serie a cotas por debaixo do 15%. En canto ao medio da radio, a mesma fonte anterior amosa unha realidade similar. Neses 5 anos de diferencia entre unha cala e a seguinte, os entrevistados decántanse máis polo castelán no consumo radiofónico. E o mismo, se facemos por idades, vemos unha evolución igual. Os maiores menos proclives a un consumo monolingüe en castelán e os máis novos máis proclives a
Isto faise nun contexto donde, bueno, isto é un dato conocido, a maior parte da oferta de radio en castelán, non é ningunha sorpresa. Os contidos en galego son aproximadamente o 14 ou 15 do total da parrilla, se contamos polo número de ointes que hai. No caso da prensa, a evolución é idéntica. É dicir, neses 5 anos de diferencia entre un estudio e o seguinte, vemos maior preferencia polo consumo de medios en castelán tamén, pero sucede unha cousa interesante, que se invirte a tendencia nas diferencias interxeracionais. Son menos proclives os maiores a ler en castelán nos medios e máis proclives os galegos máis novos a introducir o galego. Aí, bueno, isto podes interpretar de varias maneiras, pero, bueno, en sociolingüística diríase que ten que ver probablemente con dúas variables. Unha que sería o aumento das competencias lingüísticas e outra que é moi importante, eu creo que é clave, que é a cuestión da actitude lingüística, actitude cara á lingua. Os novos tiñen unha actitude máis positiva, aínda que usen menos o galego, na súa lingua habitual, é posible que usen, non é certo que usan menos o galego, pero teñen unhas actitudes máis positivas e nas competencias escritas teñen unha mellor competencia, o cal produce esta cousa un pouco que podería parecer paradóxica, pero maior permeabilidade ou maior aceptación polo galego na prensa escrita. E isto produce nun contexto, bueno, isto por ilustrar, pero, bueno, entre os medios de maior tiraxe ningún é dos que podríamos considerar medios en galego, como xa sabemos. Outra cousa, pois, é a proporción de galego que utilicen, que eso sería outra historia. E en canto á cuarta pata que estudiamos, que sería a difusión en internet dos medios de comunicación, atopamos unha evolución similar a dos outros 3 medios de comunicación. É dicir, entre 2008 e 2013, que son os 2 anos que se fixo este traballo, hai unha preferencia, un aumento do consumo en castelán, pero ca mismo resultado que observamos na prensa escrita, ca diferencia de que aquí estamos falando de contido multimedia. O fai todavía máis interesante. Canto máis novos os galegos, inda que, bueno, obviamente o dato total do 70%, isto é moi elevado, dos que consumen mayoritariamente ou de forma monolingüe en castelán, a tendencia é clara. Canto máis novo, máis permeabilidade o uso do galego no consumo de medios a través de internet. E o contexto desto é que os webs máis visitados en Galicia, estos son datos da Asociación de Investigación de Medios de Comunicación, sobre os últimos 5 webs máis visitados en 2016 ou 2017, ahora non me acordo. Vemos que hai moitos galegos, e algúns en galego. Non tiñamos claro se Mundo R era unha web en galego ou non, pero, bueno, parece ser que utilizan algún tipo de algoritmo que, en función das preferencias, aparece nun idioma ou noutro, pero preguntamos se por visto por defecto en castelán, pero, bueno, hai outras como as institucionais, a Xunta, Meteo Galicia ou os Sergas, que son en galego. De todas formas, hai potencial, non? Porque o feito de que haxa webs galegas dentro das webs máis visitadas daría que hai potencial para o crecemento de internet, sobre todo se temos en conta este último dato, que as persoas as que lles gustaría máis contidos en galego nos medios de comunicación segundo a idade. E a maioría da poboación demanda máis medios en galego ou máis contidos, para ser máis precisos, en galego. E no caso da prensa de internet,
vemos aí como esta proporción tamén se fai maior canto máis novos son os suxeitos, o cual eu creo que, bueno, pois, de unha maneira ou outra se pode interpretar como algo esperanzador. Ben, como na xornada de hoxe se fala tamén de dobraxe, decidimos presentar algúns datos moi breves sobre o sector para entender as súas especificidades e un pouco como se está comportando. Bueno, dentro do ámbito dos medios de comunicación en galego, as especificidades do sector da dobraxe teñen que ver co cambio de modelo de contratación. A TVG sacou, polo visto, un concurso público a contratación da dobraxe, que se viña facendo, segundo eles mismos, dunha forma máis discrecional antes e menos sometida a condicións obxectivas. Pasaron a compartir a contratación 7 empresas das 5 que o facían con anterioridade, polo visto. Obviamente, hubo unhas reduccións importantes. Nas primeiras anualidades orzamentaron hasta 3,4 millóns de euros, pero a execución dos orzamentos era do 50% ou inferior. Segundo a propia TVG, os mercados fan máis difícil a compra de paquetes de series e películas que antes facían, pois creo que a través da Forta, algún outro tipo de operación, ata que o punto de que isto é textual, dicen que o cine non é competitivo como produto de impacto en grandes audiencias nunha televisión pública como a TVG. Tamén parece ser que unha cousa relevante que se deixaron de emitir culebróns latinoamericanos que supuñan un traballo pois casi diario, isto é o que dicen eles, é unha cousa que repiten con bastantes ocasións e que se aposta pola produción propia. Ben, cales son as consecuencias dese cambio de paradigma e desas especificidades? Bueno, que os ingresos de explotación das empresas de dobraxe caen dunha forma moi clara. Aquí, o que fixemos, estos son das 7 empresas que se dicen, están 6, porque unha é unha multinacional que traballa para toda España e non hai desagregación dos seus datos económicos e pervertiría completamente a análise. Sería, bueno, non se podería entender nada, é moito máis grande que o resto. Non o volumen de traballo que fan en Galicia, que se desconoce, ou eu o desconozco, pero non pervertiría completamente a análise. Entón, é unha mostra, é un agregado do resto de empresas. Bueno, os ingresos suben hasta o ano 2007, empezan a caer a partir de aí e logo pois parece que teñen unha certa estabilidade. Bueno, isto é unha liña que dibuixan moitísimas outras empresas, non? Isto é o número de empregados destas empresas, crece a contratación hasta o inicio da crise, máis ou menos. O número absoluto non lle fagades caso, porque ao fin e ao cabo non é o que se recolle nos balances de situación, nada máis. Pero, bueno, a tendencia sí que é clara, non? Contrátase e deixa de se contratar. Parece ser, sí, no 2016 hai un incremento pequeniño despois do 15. E estes son os resultados dos exercicios do conxunto das empresas. Teñen beneficios hasta 2011, é dicir, presentan beneficios, inda que xa aquí xa estaban baixando os ingresos e ainda son capaces de presentar beneficios, e a partir de aquí xa perdas durante 4 exercicios e no último, pois, bueno, prácticamente en conxunto salen a pre, ganan un pouquiño, pero, bueno. Vale, en contraste desto co resto de empresas de comunicación do sector, aquí están todas, este é un agregado de todas as empresas de comunicación galegas, pero sacando a TVG, porque se deixamos a TVG aí tampouco tería ningún sentido polo volumen de perdas que ten. É dicir, que están o resto de empresas de comunicación. E vemos que
teñen unha... Aquí están os tres indicadores de antes superpostos, os ingresos de explotación fan unha liña similar a que víamos nas empresas de dobraxe, é dicir, un pequeno repunte hasta aquí e a partir de aí xa un descenso, certa estabilización nos últimos anos, que estes son os que se chaman da recuperación, non? Bueno, desde 2013-14 que xa non hai que a economía crece, non? Pois nestas empresas repercútelles que, bueno, non crecen, pero, bueno, tampouco siguen mermando os seus ingresos. E, cunha coincidencia casi total, o que son os empregados, non? O sea, canto menos ingresos, menos empregados. E nas barras vemos o que son os resultados dos exercicios. Beneficios hasta 2008, perdas, bueno, está este 2010 aquí, onde nin se gana nin se perde, e logo todos estes exercicios de perdas e unha pequenísima recuperación a partir do 2015. Ben, que podemos concluir de todo isto? Que, en xeral, os medios de comunicación en Galicia sufriron dous fenómenos prácticamente contemporáneos moi negativos. Unha crise económica e, ao mesmo tempo, unha crise no que a difusión de contidos, ou unha muda, que, claro, dificulta moito o labor tradicional que se viña facendo. Os medios en lingua galega experimentan esta conxuntura tamén de forma negativa, pero, ademais, cun problema engadido que hai unha gran dependencia do sector público. A demanda, que é estruturalmente baixa, a demanda de medios en galego, non se incrementa nos últimos anos, pero ao mesmo tempo vemos que os galegos desexan máis contidos en galego. A maioría dos galegos demandan máis contidos en galego cando se lles pregunta. A situación do sector da dobraxe presenta unhas características específicas no relativo das causas, pero semellante ao conxunto dos medios en resultados. E tamén queremos, digamos, desde o Observatorio da Cultura Galega, pois chamar a atención sobre que o sector non ten avaliación periódica en forma de estatística ou informe, digamos, non o sector dos medios de comunicación, pero o sector dos medios en galego sería desexable que se fixese algún tipo de estatístico ou estudio con certa regularidade. Nada máis, é o que lles tiña que dicir. Moitas gracias pola súa atención. Se teñen algunha pregunta concreta sobre algún dato, podemos contestar a unha pregunta e, se non, teñen un descanso que creo que se acurta ata as 12:30 ou un pouco máis, polo que me dice. Non hai preguntas? Bueno, pois... bueno, sí. Sí. Non sei se querías comentar algo sobre eso de que a demanda é estruturalmente baixa. O sea, que hai pouca demanda, pero hai máis desexo. Non sei como... Sí, é unha, a ver, aparentemente é unha contradición, pero os datos así o corroboraban. Se mirábamos antes, a ver, tampouco temos unha serie histórica longa, non temos 2 puntos, pero entre 2008 e 2013 había un claro descenso. Eso podemos chamar un indicador de demanda, pero ao mesmo tempo temos outro indicador de demanda donde se lles pregunta se desexa máis medios en galego, e aí víamos que sí. Con este tipo de preguntas pasa un fenómeno moi conocido en socioloxía que é o que se chama desexabilidade social, e pode ser que aí tuvera certa influencia. Cando se lle pregunta a unha persona nunha enquisa que é o que debe facer, normalmente responde non sempre o que pensa, sino o que cree que debe responder. Podería estar iso influído aí, pero eu me quedaría como en calquer caso que é un elemento positivo, e que eso teña, ademais, maior incidencia entre a xente nova é algo polo que se debería ter en conta. Entón, inda que hai unha evolución histórica negativa, a prospección que poderamos facer cara ao futuro en canto a demanda é que sería en aumento, ou que polo menos hai un desexo dunha parte da poboación de que haxa máis contidos en galego. Se poderíamos levar a pensar que falla algo na oferta? Posiblemente. Hai un fallo na oferta. Sería interpretable. Postos a especular, podería ser que non hai contidos suficientemente atractivos para xente nova, de aí que o consumo descenda,
É dicir, ese indicador de demanda, pero que ao mesmo tempo son desexo de que haxa máis contidos en galego, pero non contidos de calquera tipo, sino un contido específico para ese público. Pero é unha especulación que fago eu. Está moi ben, moitas gracias.